Olivia, a vaqueira do baile. Ao meu lar, meu rancho, os animais poden xogar. Onde rara vez escoitaches chorar. O gran final. E o ceo está sempre xenial. Oh, sí. É moi bonito ser un vaqueiro. Durmir debaixo das estrelas, cociñar nunha cacharela, contemplar as montañas xigantes e ver só o gando e serpes de crótalos. Uah, que mal soa. E cando queren divertirse, poñen o seu sombreiro vaqueiro, van á vila e bailan todos música country, que é a música que bailan os vaqueiros. Agora escollede un compañeiro pra aprender o baile vaqueiro. Os pasos poden servos novos, pero eu vei ensinárvolos todos. Imos aprender un baile. Sí, así é, Olivia. Todos ides aprender o baile vaqueiro. Cada un vai ter un compañeiro de baile e vai practicar pra lucirse despois nunha festa vaqueira tradicional. Como escollemos o compañeiro? Ímolo facer coa axuda do sombreiro. Olivia, véxote entusiasmada. Queres ser ti a primeira? Olivia vai bailar con Harold Hockenberry. Harold! Ei, Olivia, aí vou! Ai, estou ben. Se Harold vai ser o meu compañeiro, vai necesitar clases de baile. Moitas. Podo imaxinalo. Vai empezar a Operación Vaqueiro. Harold, voute converter nun bailarín de primeira. Ai, sí. Cando acabe contigo, vas ser un gran bailarín. Abra cadabra peteiro de pingüín, que Harold sexa un gran bailarín. Concédesme este baile? Por suposto. Bailas bárbaro, Harold. En serio? Sabes que, compañeiro? Temos unha chea de pasos que aprender. Practicando sen o teu compañeiro. Aínda non chegou. De feito, está fora. E que fai? Pois penso que falándolle ás flores. Dalle flores, todos queren ver os seus amores. Ah! Hola, Olivia. Hola, papá de Olivia. Hola. Hola, Harold. Por que lles falabas ás flores? A verdade é que lles estaba cantando. Os científicos din que así medran máis. Tamén lles puxen atún nas raíces. E agora a bailar. Primeiro necesitamos parecer vaqueiros. Só falta unha pequena cousiña. Agora, Harold, non te sentes como un vaqueiro dos rodeos? Vamos, compañeiro, a bailar! Fai reverencia ao compañeiro. Ai, ai. E non máis golpes, non, non, non. Mira á esquerda. Agora á dereita. Dereita, dereita, a miña orella e fai reverencia á túa parella. Ai, sinto. Non te disculpes, sigue bailando como un cabalo, empeza saltando, separa do chan os dous pés. E agora xira do revés. Ai. Harold, estás ben? Xa un pouco mareado. Se cadra é bo que descansemos. Que foi, Harold? Esta planta necesita auga. Tes razón, Harold, necesita. E pode que tamén aire fresco. Pois acaba a merenda e despois podes sacar a planta para que lle dea un pouco aire libre. Como vou comer se a planta está doente? Temos que levar fóra esta margarida agora. Pois, dalle. Aquí tes, Harold. Que orgullosa estou, Olivia. Fuches moi paciente con Harold. Ai, non che é fácil. Interésanlle máis as plantas có baile. Mira fóra como se move. Que pena que a xardinaxe non sexa o baile, porque tería un mellor compañeiro. Ei, iso é! Estao facendo. Pensa que fai xardinaxe. Como o sabes? Pero mira como baila. Queredes auga e aire fresco, que cariño queren ter? Unha pouca auga e a crecer! Harold, espera. Deixa a paz e ven canda a min, convertereite en bailarín. De verdade? Pon o sombreiro que chega o tren, xa está entrando na estación. Aos teus amigos colles da man, soa o aviso e alá van. Chu, chu! Aos vaqueiros gústalles gritar. Imos darlle a Julian e a Francine un bo grito vaqueiro. Iha! Iha! Olivia e Harold, adiante. Oh, valo facer ben, Harold. Señora Hogenmuller, tiven que cambiar algúns pasos. Só un pouco. Impórtache se dirixo eu o baile? Oh, que emocionante! Seguímoste, vaqueira Olivia. Lembra, Harold, igualiño ca no xardín. Entro o xardín e a maleza, eu sígote logo vén a peza. Fai xirar a regadeira, bota sementes por onde ti queiras. A túa compañeira debes de xuntar e despois facela xirar. Rega as flores sen parar, reverencia e a bailar. Quero que os meus vaqueiros berren ¡Hija! Por Olivia e Harold. Hija! Grazas, Olivia. Foi un placer, compañeiro. Que dis, Harold? Que che parece se gastas pista con esta vaqueira vella? Claro! Olivia, podes, por favor, dirixir este baile? Sería unha honra, señora vaqueira. A bailar! Hija! Quero unha rosa de cor vermella, xira na pista, non sexas vella. Hola, señora, como está? Veña comigo bailar acá. Vai á cama e a durmir. Pero os meus pés só queren seguir. Á cama, pequerrechiña. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir durmir, tantas cousas que quero facer eu. Déitome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.